Vía Romana pertence a un grupo adegueiro de aquí de Chantada, familiar, que xa antes, dende 1940, comenzara meu avó no mundo do viño, e queríamos ter unha adega dentro da Ribeira Sacra, dentro dunha denominación de origen. Obviamente somos de Chantada, e a primeira colleita foi no ano 98. Bueno, temos quizáis dúas patas, non? A primeira son os viños que non entende de presas. O primeiro ano, da primeira vez que elaboramos, o viño estivo 6 meses en depósito, 6 meses en botella antes de sair ao mercado. Queríamos que mandase o viño. E depois o segundo, como filosofía de empresa, o que estamos poñendo en valor Galicia, ca forza da familia, creando marca, non? Eso quizáis son as cousas que máis nos empuxan e son os valores que nos move. E creo que, bueno, donde estamos, a calidade dos nosos viñedos, o traballo das persoas, temos un gran equipo humano que ten unha ilusión tremenda, e creo que iso é o que máis nos diferencia e o que transmite cada unha das nosas botellas, cada un dos nosos viños. Foi unha ventana moi bonita porque, claro, realmente Galicia é coñecida en todo o mundo por a súa calidade dos seus produtos alimentarios, con lo cual con este selo recoñece a nosa labor e o que o noso produto é un produto de gran calidade.